Imos ver un hop tie conversión e un mei tie evolutivo da marca alemana Hopedith. Primeiro que facemos é axustar a cintura, colocar na cintura, coloco agora porque vou colocar a un bebé pequerrechiño, así que esta é a altura que necesito. O hop tie ten a característica de que é un mei tie evolutivo, é un mei tie que medra e reduce. Entón, como vamos sentar a un bebé pequerrechiño, comezo por reducir o ancho do panel. Vedes que é moi sinxelo, simplemente con estes reductores axusto na altura no ancho que necesito, de acordo? La podería axustar un chisquitiño máis. Aquí é onde van repousar os xeonllos do bebé. Seguinte punto de axuste. A altura do panel. O sistema do hop tie o que evita é que se perda a tensión que necesito, vale? Entón, non vou conseguir axustar deste xeito, vai ser complicado, así que o que fago é dou o fruncido que necesito e, con un pouco de paciencia, traigo a tira e listo. Aquí a teño, vale? Isto que me vai permitir, ainda que me teña que parar un pouquiño máis, vai permitir que non se me vaya desfacendo este fruncido. Despois aquí neste punto tampouco vades ter que andar seguido, senón que andaredes a medida que o voso bebé vaya medrando. Non é algo que necesitedes empregar a diario. Así que simplemente eso, damos tensión e recollemos. Aquí xa teríamos o panel reducido a altura que necesito. Vedes que aquí tamén vou poder axustar a cabeza do bebé, pero iso veremos a continuación. Traemos o bebé máis ou menos a metade do panel, porque agora máis ou menos a metade da cintura. Porque agora ao subir o panel, o que imos conseguir é que a súa pelvis bascule. Vou subir a capucha para que vexades mellor. Aquí estaría. Aquí verase moito mellor. Vale. É importante que os tirantes vayan colocados igual que saen do panel, vale? Que non se nos retorzan, porque despois vai ser moito máis doado axustar. É o mesmo deste lado. Vale. Unha vez aquí, vamos comezar co axuste. E para axustar, o primeiro que teño que facer é poder soltar o bebé, vale? E como o solto? Bueno, recomendo vos que metades a vosa man entre o corpo e os tirantes. E que collades o canto, non collades o tirante completo. Comezade por coller o canto. Un canto e outro canto. Unha vez aquí, tirando, xa vades ter sostén. Estamos tirando destes dous puntos, vale? Así que aquí xa comezamos a ter algo de sostén. E que nos vai permitir isto? Fixadevos, vai me permitir cruzar co tirante estendido, de forma que xa me vai ser máis doado ir repartindo o peso ao longo de todo o ancho do tirante. Dadevos conta de que se teño o tirante estendido, todo o peso se vai repartir o ancho do tirante. Se non, repartiríase deste xeito e clavaríasenos na espalda, vale? O interesante dos mei tie é que podamos repartir o peso da mellor forma posible, vale? Como comezamos o axuste? Comezamos o axuste polo tirante que está debaixo, que é este. Así que estou tirando de arriba e estou tirando de abaixo. Unha vez feito isto, recollo sen perder tensión entre as miñas pernas e fago o mesmo coa outra.
Manteño a tensión arriba e tiro de abaixo. Fixadevos como reparto o peso na miña espalda. E volvo a facelo. Hasta asegurarme de que non quedan ocos, de que non queda aire. Está completamente pegadiño ao meu corpo, como eu necesito. Despois vos ides a topar onde vos sentides a gusto. Se vos sentides a gusto vindo aquí, se vos sentides a gusto vindo aquí. Eu recoméndovos que repartades un pouquiño o peso sobre os vosos ombros, pero xa vos digo que aquí cada un atopará o que necesite. Aí estaría. Xa vemos que o único que hago é aguantar a tensión de arriba, mover ombros e rematar a tensión. Unha vez aquí, pasamos por riba do colo do bebé, por riba do corpo do bebé. Recordade, non perdemos tensión, mantemos tensión. Pasamos por debaixo das súas pernas. Traemos de novo adiante. E o axuste estaría rematado.